Boas tardes, noites, e moitas gracias por estar aquí a todos os que veñades da Escola de Idiomas e os que veñades do Conservatorio. Este é o segundo ano que facemos esta aventura para celebrar o Día da Francofonía. Eu que teño moito cariño a todo o que é francés, é un placer colaborar. Dar as gracias a Elena por organizar todo isto, o Departamento de Francés, a Escola de Idiomas e sobre todo os alumnos da Escola de Idiomas que veñen aquí a leer. Tamén dar as gracias, como non, aos alumnos do Departamento de Corda Pulsada, a todo o departamento, porque ao final colaboramos sempre todo o departamento, o conservatorio, o director, e o que está na sombra, Iago, que está aí facendo que isto pareza bonito e que este todo moi ben. Así que nada, moitas gracias a todos e esperamos que vos guste. Hoxe abrimos unha fiestra ao mundo para celebrar a Semana da Francofonía. Hoxe unimos o talento do alumnado da EOI e do Conservatorio Profesional para celebrar unha lingua que non entende de fronteiras. O francés lévanos de viaxe polas brumas de Bélxica e Suíza, polas neves do Canadá, a forza volcánica do Congo e o rito sagrado de Haití, regresando sempre ao berce de Francia. Neste recital, a arpa e a guitarra clásica non son só acompañamento, son o fío condutor que une as estrofas, que une culturas, historias e xeografías diversas. Cada nota pulsada busca a imaxe que o poeta deixou escrita, nesa procura de converter a poesía nunha experiencia única. Preparémonos, pois, para escoitar o que a música ten que dicir da poesía e o que a poesía garda na súa música interior.
François Davo, nado en Le Mans, é un escritor, traductor e docente francés, licenciado pola Sorbona e radicado en Galicia dende o ano 2000, cunha destacada trayectoria editorial en París e na Coruña, con publicacións como a revista Assertube ou Luces de Galicia. Foi galardonado co Premio Esquío de Poesía pola súa obra Diario de la Lluvia, en 1993. Actualmente compaxina actividade poética coa docencia no IES Eusebio da Guarda. A súa obra, marcada por a influencia de Mallarmé e o surrealismo, concibe a poesía como unha modalidade de ser no mundo. A súa escrita nace dunha música interior previa á palabra e caracterízase por un escepticismo cara á linguaxe, buscando sondar os enigmas existenciais con sinceridade e sin pretensións didácticas. Empezas con un solstice de guerra. O poema reafirma-se como un vehículo indisoluble entre autor e vida. Un solstice de guerre. De toute l'année, ce fut les saisons les plus longues. Les arbres, hier, me l'ont rappelé. Peut-être ce qu'un concert inachevé. Soudain, toutes les nouvelles vinrent, des mains, des visages, des rides jusque dans les yeux. Pour ceux qui ont vu le tableau du peintre, l'unique tableau. Le bruit du vent dans la maison désertée, le grand vide dehors, le piano froid. Mona Lisa, dans les villes grises, ne représentait que des rendez-vous manqués. Un carnet d'adresses délavé. Tout revient en couleur d'obstacle, souriant des mains et de tes yeux cossus. Tout était l'orage d'une élégance, tout libéré du sang.
Gilles Vigneault é un poeta, compositor e intérprete do Quebec, nacido en 1928 en Natascán. A súa obra ocupa un lugar central na cultura quebequesa e na canción francófona, cunha escrita profundamente ligada á paisaxe, á identidade e á memoria colectiva do seu pobo. Autor de numerosos poemas e cancións, converteuse nun símbolo da afirmación cultural do Quebec. A súa canción Mon Pays é unha das máis coñecidas da francofonía, un canto á terra natal, ao inverno e ao sentimento da pertenza, que expresa con forza poética o amor polo seu país e pola súa cultura. Mon pays, ce n'est pas un pays, c'est l'hiver. Mon jardin, ce n'est pas un jardin, c'est la plaine. Mon chemin, ce n'est pas un chemin, c'est la neige. Mon pays, ce n'est pas un pays, c'est l'hiver. Dans la blanche cérémonie où la neige où vont se marient, dans ces pays de poudrerie, mon père a fait bâtir maison. Et je m'en vais être la ronde, à mon tour d'y bâtir maison. Et je m'en vais être la ronde, à mon tour d'y bâtir ma cour. Mon pays, ce n'est pas un pays, c'est l'hiver. Mon jardin, ce n'est pas un jardin, c'est la plaine. Mon chemin, ce n'est pas un chemin, c'est la neige. Mon pays, ce n'est pas un pays, c'est l'hiver. De cet horizon sans pilon, où le vent a pris son élan, c'est ici que j'ai vécu, dans ces pays de poudrerie, où l'homme n'a pas peur de l'hiver, où les gens ont le corps à l'envers, à force de vivre à l'envers, mais l'homme n'a pas peur de l'hiver. Mon pays, ce n'est pas un pays, c'est l'hiver. Mon jardin, ce n'est pas un jardin, c'est la plaine. Mon chemin, ce n'est pas un chemin, c'est la neige. Mon pays, ce n'est pas un pays, c'est l'hiver. Mon pays, ce n'est pas un pays, c'est l'envers. D'un pays qui n'est pas un pays, c'est l'hiver. Mon jardin, ce n'est pas un jardin, c'est la neige. Mon pays, ce n'est pas un pays, c'est l'envers.
Maurice Maeterlinck foi un escritor belga de expresión francesa, poeta, dramaturgo e ensaísta. Figura destacada do simbolismo europeo e Premio Nobel de Literatura en 1911. A súa obra explora o misterio, o destino e a dimensión espiritual da existencia, cun estilo evocador e contemplativo. Autor de pezas teatrais, ensaios e poemas, exerceu unha gran influencia na literatura europea de comezos do século XX. No poema Ma Flandre, Maeterlinck evoca a paisaxe flamenga como un espazo de memoria e identidade, onde natureza, historia e emoción persoal se funden nunha visión poética da terra natal. Oh mon pays, oh ma Flandre, où le vent est si doux, où le ciel est si bas qu'il semble sur nos genoux, où les canaux sont bons, laissés de leur voyage, porter les reflets gris d'un lointain paysage. Je t'aime, pour tes bois de sol se dorment, pour tes nuages blancs aux changeantes formes, pour tes clochers d'argent qui tentent dans le soir, et tes simples jardins où l'on vient s'asseoir. Tout y est calme et pur, tout y est de silence. L'âme y trouve un abri, le cœur une espérance. Et quand le jour s'enfuit sur la plaine infinie, on entend dans les prés une lente harmonie. Ô ma terre de brume, ô ma terre de fleurs, tu connais mes secrets, tu sais toutes mes pleurs, mais tu m'offres toujours, dans ta paix souveraine, le baume de l'oubli pour calmer ma peine. En representación do Congo, Clémentine Faïk-Nzuji é poeta e lingüista da República Democrática do Congo. A súa obra explora a identidade africana, a oralidade e a relación entre linguas e culturas. É autora de estudos sobre tradicións africanas e poesía que combina simbolismo e memoria. O seu poema La forêt équatoriale evoca a selva como espazo vivo e místico, fonte de coñecemento e metáfora da condición humana. A natureza aparece como gardiá de historias e saberes, cunha escrita que celebra a forza da paisaxe ecuatorial e a continuidade cultural. A súa poesía conecta tradición e modernidade nun diálogo entre palabra e territorio. Forêt, toi qui nous savais naître, toi qui nous savais croître, sous l'aile protectrice des terrains sabres, dis-nous le secret de ta force. Forêt, sombre de mer de nos aïeux, temple sacré de nos traditions, grotte profonde où le mystère habite, où le silence se fait voix, où l'ombre se fait lumière. Parle-nous. Tes laines sont des bras qui nous enlacent, tes feuilles sont des mains qui nous caressent, tes fleurs sont des yeux qui nous regardent, et le chant de tes oiseaux, c'est la musique qui nous âmes en fête. Forêt, toi qui nous as vu naître, toi qui nous as vu croître, gardez-nous toujours en ton sang, comme une mère garde son enfant.
representando a Haití, Rafaela, e vamos. Davertige, pseudónimo de Villard Denis, foi un poeta e pintor haitiano nacido en 1940. A súa obra inscríbese na poesía moderna de Haití e combina imaxes simbólicas, espiritualidade e referencias á cultura popular e religiosa do país. Participou activamente na renovación da literatura haitiana do século XX. No poema Atibón Legba, o autor evoca a figura do espírito guardián desencrucilladas na tradición vudú, símbolo de paso, mediación e comunicación entre mundos. A poesía de Davertige transforma este motivo nunha visión poderosa de identidade e da memoria cultural haitiana. Poema Atibón Legba. Atibón Legba, au carrefour de mes eaux, je plante le poteau miton de ma détresse. Je suis le cri qui cherche une gorge, le sang qui cherche une veine, le pays qui cherche une carte. Atibón Legba, ouvre-moi la barrière. Mes pas sont des éclairs dans la poussière. Ma voix est un tambour qui va la chamade aux portes de la nuit. Je ne suis pas venu pour mendier la lumière. Je suis venu pour l'arracher aux ténèbres. Ma femme est une meute de loups. Ma soif est un incendie de cannes. Et mon cœur est un galet poli par les larmes au fond du ruisseau de l'histoire. Atibon Legba, laisse passer les poètes qui portent dans sa baissade de paille les grands futurs d'un soleil en colère. A ver, representando a Suiza, Gustave Roud naceu en Saint-Léger, no cantón de Vaud, en la Suiza francófona. Viviu gran parte da súa vida en Courage, no medio rural, nunha paisaxe que marcou profundamente a súa obra. Estudou literatura en Lausana e dedicouse á escritura, a traducción e a fotografía. Tamén traduciu ao francés autores alemáns como Friedrich Hölderlin e Novalis. A súa poesía destaca pola atención
a natureza e a luz e ao paso do tempo, cun ton meditativo que converte a paisaxe nun espacio de reflexión interior. No poema Roux, o río simboliza o paso do tempo e a continuidade da vida nunha paisaxe de contemplación e misterio. Toi, qui descends des hautes solitudes, entre les murs de glace et les grenadiers, toi dont les flots charrient et ses larges préludes, les reflets des sommets et l'ombre des néants. Fleuve né du cristal, enfant de la lumière, qui désire les flancs du glaciaire paternel. Tu cours, victorieux, dans ta course première, vers les jardins du monde et la cire éternelle. Tu traverses le soir les vignes de la roche, où le soleil s'attarde en un dernier baiser, tandis que, dans l'air pur, le son d'une éclose semble sur ton passage un appel à s'arrêter. Mais tu fuis, ô voyageur, vers la plaine infinie, emportant avec toi les secrets des hauteurs, et ta voix dans la nuit est une symphonie qui verse le sommeil des humbles laboureurs.